Nos estamos satisfeitos desa medida porque ven a coincidir coa nosa posición dende fai meses de que hai que ser moi prudente e ser moi responsable nas actividades que se veñen desenvolvendo, non? E ao igual que se lle pide sacrificios a outros sectores, pois entendemos que tamén hai que pedir algún tipo de sacrificio ao deporte, non? Non se trata de criminalizar o deporte, sino de asumir que estamos nunha situación moi delicada, onde a xente está morrendo, e, por tanto, todas as medidas que se tomen para impedir a propagación do virus nos parecen ben. Sei que é unha postura que non gusta, pero creo que é a máis responsable, porque, antes de todo, está a saúde.